non é o momento, pero eu creo que sempre, creo que sempre vou rematar con un conto que a min impactoume moito, que é o de A Espingarda de Valencia, que é un neno que medrou só coa boa, pero só aprendendo o libro da natureza, e coa teima de facerse coa espingarda da súa boa, de volverse guerrilleiro, como eses guerrilleiros que lle contaba Manuel de Paderna, que andaban a buscar, como eses guerrilleiros que decían que eran os responsables dos tiros que se escoitaban e das mortes de xente que non lle caía nada ben a Pepe Valencia. Pero o que máis me gusta dese conto é que no momento en que o Valencias rouba a espingarda da boa, esa espingarda que era recordo de cando a boa tibera ese lume no medio das tripas que tes cando és moza, ese lume que o apagara teo lindo que lle deixara de recordo a espingarda e unha filla, Andrea, que no momento de ter o lume namorou dun home que marchou e ela deixou a nai, ao Pepe, ao Valencias, e desapareceu tamén. Así que María, neste momento da historia, só ten de lembranzas a espingarda e ao Pepe Valencias. Pepe Valencias, que na escola mallan todos por ele, os nenos e o mestre, porque o mestre fala castelán e non queres que o Valencias fale nesa lingua tan bruta. Ese mestre que se chama Pacomio, pero que Manuel de Paderna bautizou Binomio, porque sempre que sae da escola e vai á taberna, o único que sabe decide sírveme outro vino. Ese mestre que fixo que o Valencias tivera a necesidade de coller a espingarda e darlle no medio dos ollos ese tiro que estaba a pedir, pero que non se atreveu. Foi pasando o tempo e cando Valencias estivo 18 anos en medrada escoitando as historias do Curuxás, de Fousellas, do Gardarríos, un día en que a boa foi a feira a vender a poella que non conseguía empreñar, ese día colleu un fungueiro, deu a volta a hucha e cun cincel e un martelo levantou as tábuas, colleu a espingarda e despois pola casa colleu os chourizos, o medio touciño, o pan e fuxiu. Cando o xuíz de paz e o capitón o alcalde foron, porque a boa berraba, valédeme, veciños, valédeme, que alguén levouse o meu pepiño e desfixo a miña casa, morte moura que non ven, lévate a eses mal nacidos que me fixeron tanto mal. O xuíz de paz sacou un metro de aluminio e tal como consta en autos, dixo, isto é obra do Gardarríos, porque só él ten a forza de mover unha hucha semellante. O capitón dixo que lle sonaba máis a Valencias. No tal era que sempre estaba a romper as farolas, a roubar a froita, as galiñas e todo canto pasaba, sempre pasaba a ser responsabilidade de Valencias. Pero desta volta non se soubo quen. E o Valencias desapareceu. E tempo despois houve atracos en toda a Bisbarra. E toda a culpa foi botada ao Valencias. Ninguén vira nada, pero xa sabedes como é isto. Alguén me dixo, alguén me contou, e entón volvese verdade. E un día estaba Manuel de Paderna, que había ido a pegar uns bandos, estaba no campo ali da feira, xunto á cova da Serpe, esa cova da Serpe que despois o escultor Víctor Corral fixo toda unha excavación nela, e estaba tentando atopar a inspiración porque tiña que escribir os versos para unha asociación que quería celebrar 3 meses e 3 días, que xa sabemos que as asociacións que poden celebrar 3 meses e 3 días de traballo pois merecen uns versos, e non lle viñan, e de súpeto escoitou unha voz que lle decía Manuel, e pensou, a musa. No. Manuel! E diante apareceu así todo esfarrapado o Valencias. Dixo, pero ti leaches? Non sabes a que tens liada?
levou-no até a cova e meteu-no dentro. E ali no meio da cova havia um refulgir como a de ouro. E ali no fundo estava a espingarda. E da boca da espingarda saía uma camélia em flor. E em cada pétalo da camélia, Manuel de Paderna atopou os versos que estava a buscar. Porque os versos verdadeiros abroman dos sitios aos que nadie quere chegar. Saen da xente da que ninguén quere falar e espállanse polo mundo, ainda que sempre hai alguén que os queira calar. Manuel de Paderna recolleu esa camelia verso e a espallou. E todas as camelias que vedes hoxe en día en flor levan un verso que necesita que algún de vos o recolla e o leve.